A mostra fotoxénicamente pretende ser unha aposta en prol da saúde mental. A Asociación Albores, que traballa no ámbito do sur de Lugo e tamén ten o seu centro de atención en Chantada, vén de abrir en Carballedo esta exposición fotográfica. É o resultado dun concurso aberto e libre de fotografía que tiña como obxectivo amosar unha visión en positivo sobre a enfermidade mental e loitar contra a estigmatización deste tipo de doenza. Queremos expoñer dúas cousas. Por un lado, vista a saúde mental desde outros ollos. E, de outra parte, sensibilizar. Na campaña de sensibilización, queremos demostrar a toda a ciudadanía o que é a saúde mental. Porque que hai moitas enigmas de que a saúde mental, moitos encollos, porque dícese que a saúde mental non se vale. E hoxe creemos que a saúde mental son persoas que son recapacitadas totalmente, rehabilitadas para o traballo, e con iso queremos moitas persoas como a nós fixeron estas fotos co seu texto. E esos son os objetivos que nos queremos expoñer na área sanitaria toda de Monforte, que son os 11 concellos. Neste momento, pois aquí Carballedo, e damos as gracias ao señor alcalde que nos permita esta exposición. E iso en general o que nos queremos dicir, sensibilización por un lado, e vesta a saúde mental, como dixen anteriormente, con outros ollos. O primeiro premio deste concurso foi para esta fotografía de Xaquín Beiroa e pretende amosar a saúde mental como un continuum. O segundo recaeu nestoutra imaxe titulada A complexidade da mente e que ven a plasmar o cerebro como un conxunto de redes complexas e sensibles. Foi realizada por Lidia Rodríguez. O terceiro premio recaeu nesta foto que identifica a saúde mental e a cor da vida. A súa autora é Marta Sueiro. Non solamente os familiares, porque os familiares xa saben o problema que hai na casa, aunque tamén é importante sensibilizar, dar unha educación, tal vez, dos nosos profesionales nas familias. Non solamente é saber a persona afectada ca saúde mental, senón chegar ás súas familias. Isto é como a Hacienda. Creo que os profesionales de saúde mental teñen que saber todo da persona que padece a súa enfermedade. Trátase dunha mostra itinerante que tamén chegará a Chantada despois de permanecer un mes na Casa Consistorial de Carballedo. Cada fotografía está acompañada dunha reflexión arredor de diversos aspectos relacionados coa enfermidade mental e tamén de datos dende o punto de vista profesional. Estuvo un mes exposta no Concello da Bóveda e vai rotar por toda a área sanitaria e terminaremos o 10 de outubro na sede en Monforte de Lemos, con a exposición coincidindo co Día Internacional da Saúde Mental. Ata cando vai estar aquí en Carballedo, na Barrela? Un mes aproximadamente. Creo que hoxe é o día 11 hasta o día 10 do próximo mes, que estará outro mes exposta en Chantada.